Que tal, amigos e amigas? Benvidos a un novo capítulo de Andalata. Xa estamos hoxe no terceiro episodio, nada máis e nada menos. Ao lado está a miña compañeira Estela Diz. Que tal, Estela? Como estás? Todo bien. Aquí, un xa día levamos uns cuantos episodios grabados, Dous. Con este tres. Bueno, non sabe... sí, tres. Con este Vale, tres. sabemos, Con este tres. sabemos. Digo eu, estás causando furor en redes sociales, supoño que xa te andará conocendo a xente pola calle, non? Mira, qué vergüenza. E logo, Abrimos que che pasou? melón. Creo que probablemente hai unha parte do equipo que igual está enfadada comigo porque non resubo nada en redes sociais. Isto é unha exclusiva. Exclusiva, non resubo nada, tal non sei que, pero porque dame moitísima vergoña, é horrible. De feito, outro día estaba en casa duns colegas, tal, estábamos mencionando, rollo, la entrevista con Jesús... Facendo promo. Claro, facendo promo Ese un es el pouco. rollo, ese es el claro, rollo, facendo ese es el promo, tal non sei que, e colleron e puxeron na tele, así, gigante, enorme, o segundo programa, e eu, non! É que non me podo ver, te lo juro, o sea, non son capaz de verme, é horrible, pero bueno, a veces, supongo que en el mundo de crear contenido y cosas así, cando empezas, Sí. tienes que pasar, pues, esa trama de, que cringe, para que comece a ir ben, non sei, cousas. Pouco a Ti que pouco. tal? Eu estou desazonado. Non sei se é polo programa Pero ou por... desazonado? Sí. Non coiches esa palabra. Desazonado? Non. Desazonado que ando medio... sabes? Eu non sei se é Loquito aventurero. polo programa ou polo cambio de hora. Porque ahora ao cambiar a hora o fin de semana pasado é como que os días duran unha hora máis e creome que estou no Brao, pero salgo á calle e aquí en Coruña coa aire que fai chaquetita. Sabes? É como que teño un doble dilema. Pois mima, cando chegue Semana Santa, Xa. que seguro que vai facer sol, a mí sempre me pasa. Xa, En dixeste- Semana Santa é como previa de verán, Sí. e acabo super... Tes ganas de verán? Sí, claro, por suposto. Tes ganas de verán? Moitísimas ganas. Sobre todo para ir de campas Sí. e traballar. É facer algo da tua vida. Sí, para facer algo da miña vida literal, porque es que a universidade é unha cousa... Eu teño ganas tamén para que cheguen as festas, tío. Festas, Xa. digo os coleguitas, tal e cual, e de festivales. Teño ganas de festivales tamén, Festivales son unha cosa curiosa, Sí, a min, a verdade é que fun a moi poucos festivales. Sí? Son super, o sea, do rollo, encántame moitísimo, pero claro, en verano estou traballando, non podo ir nin a festas, nin a festivales, pero bueno, non pasa nada, porque estou me pasando genial, así que... Ibache contar eu que teño unha cousa para contarche, dunha anécdota que tuvo unha amiga nun festival, pero creo que é mellor que vexamos este vídeo. Vostede a onde vai? Para ali, para dentro. Sen entrada non pode pasar. Pero que acabo de sair agora mesmo, Xurocho. Sí. Acabo de sair a por Dembelenge, Deme que? merenguesa. Nada, que estaba ali dentro, de Pero verdade. sen entrada non pode pasar, estou dicindo. Pero que están ali as miñas amigas, de verdade. A entrada. Teño por aquí, creo. Pero se isto non te digo de supermercado. Non, é a entrada que marquei onte. Pero se aquí pon 2 cervexas, 3 paquetes de croquetas e fío dental. Bueno, nunca sabes cando podes necesitar. A entrada. Verdade, A que é entrada esa? que lle mandaron ao móvil. Teño móvil dentro. Sí. Teño móvil dentro, de verdade. Sí. O sea, vou a promo... Sí. Sen entrada non podo pasar. Duki, No, está ali. que no. De verdade, mira, mira, mira. Non creo. Paga por o cicatriel. Epa, ¿a dónde vas? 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 Sen entrada non se pode pasar, estou dicindo. Queres un pouco? Que iso? Que non salga aquí. Vamos a ver, ¿qué pasa? Pois aquí estamos un día máis cunha nova sección, unha das seccións favoritas da Peña, dos lateiros, podemos decir, non? El lateiro es bastante guapo, Molache? Chulitos. Está guai, como mola tamén un novo emplazamiento que temos. Sí, cambiámonos de sitio, pero porque nos afa máis, non por Sí. outra cousa. Literalmente puxo Estela no meu sitio antes e díxome, vouche mancar o sitio. E eu puxeme aquí e digo, pois tampouco me disgusta, entón quedamos así. Biches, para recibir a nada máis e nada menos que a toda unha colaboradora como é Puchi. Que tal, Puchi? Como estás? Que tal, chicos? Como estades? Ben, Eu aquí, estou genial. listos. É a terceira Puchi sección, como afrontas? Pois con moitas ganas, porque hoxe imos falar de un tema que me encanta,
Cociña. Somos musicais, no, musicais. Ui. Casi. al palo, Cociña, Al Eso, palo. eso para outro día. Eso para outro Teño día. unha fame, cala. Vale, pois eso, que Musicais, a tope. eu son super friki, o sea, eu entendo que hai xente que non lles gusta nada, que eu penso que esas personas, o que falabas ti do cringe, Sí. pois esas personas necesitan ser un pouco máis tolerantes ao cringe, porque Claro. sí que é verdad que hai cousas nos musicais que dicen, es que non é realista. Bueno, tampouco é realista Star Wars, e mira, Claro. aí está. Es que ti, sabes o vídeo mítico de Ter? Das performances. Sí. Claro, pois son cousas. En plan, se ti estás no plano da realidade, non podes entender a puta performance da xente. Perdón, é que falo fatal, o sinto moitísimo, perdón. Esto vai... Sí, Logo, non, pero te y- entendo moi... O sea, a mí encantame os musicais tamén. Pero sí, tema cringe, total. E pois eso, de feito o meu Spotify Rap de 2020 foi todo o top 5 cancións de musicais e ademais top artista foi Gleecast. Es que Glee, por Bueno, culo. isto dá para falar outro día, Xa. o de Glee, xa solo de Glee, dame para falar 50 minutos ou máis. E, bueno, é E que os ami- para min foi unha serie, pois, literalmente, o sea, Es que no é momento buenísimo. perfecto para Xa. que me chegara ao corazón. Tía, eu a vin, pois antes do Covid, xusto, e non sabía que... Eu tamén. Pois... Ai, chicas. Pois non sabía que el Cory este, o que está liado con la Rachel Sí, Berry, sí. pois morreu, e que justo dime conta no capítulo que lle fixeron un especial. Buah, esto es spoiler Pero para as esto persoas é o que que non iba a decir, spoiler. pero vamos a ver. No, Pero esto estamos- non é spoiler, pero no, eso- fai máis de... claro, de fai moitísimo. 14 anos, no, 16 Nueve. anos. Mima. Fai 16 anos que se estrenou Glee, se aínda non a biches, Claro. corre, que vai vela. Total. Pois sí, pois eu chorei moitísimo co especial este del quarterback. O sea, tal, é moi terror. moi bonito. Bueno, perdón, sigue. E nada, pensei un pouco nos musicais que me gustan a mí e tal. Bueno, un deles é Moulin Rouge, Buah, total. que, bueno, vai sobre Moulin Rouge, e ademais o guai de Moulin Rouge é que as cancións son cancións conocidas, pero adaptadas á historia, como Mamma Mía. Yes. Bueno, hai moitísimos máis, pero eu pensei, temos que facer máis musicais aquí. Pensei que ibas Galegos. Pensei- Galegos, españois, que non sexan solo de Hollywood, porque Xa. son todos Hollywood, Broadway, non podemos facer eso, temos que facer tal. Entonces eu traigo un par de propostas. Para que Estela e eu fagamos un musical. No, espera, teño- Xa me iba a dar un infarto, Tú tranquilo, tú espérate que siga eu ca sección. Tengo una idea para un sketch. Xa adiantándonos ao Vale. siguiente programa. Contamos as propostas. Vale, Dale. perfecto. Vale, veña. non sei se coñeces o musical de Hamilton. No, No, Luis no, de Lewis Hamilton non. Soy un hombre, es que ¿qué quieres que le haga? En fin. Bueno, o musical de Hamilton, así moi rapidamente, é un musical sobre un dos pais fundadores de Estados Unidos que é todo feito con rap. Oh, yeah. Está guapísimo. Con rap ants. De rap ants. Bueno, Sí, por favor. feito con rap. E entonces pensei, buah, se fixéramos un musical tipo Hamilton, a que estaría guapísimo facer un musical sobre a vida de María Pita, con Buah. cancións así rollo urbano, estaría guapísimo. Tiene que ser un acento coruño. En plan, rapeando con acento coruño. Claro, claro, Cascando 100%. un chorbo, cascando 100%. un buquil, Alquel, un, nen. un kel. Sí, fijo. Al que el nen. Logo, facer outra idea que teño é facer un jukebox musical que é o que decíamos de Mamma Mía, ¿no? De coller cancións que xa existen e adaptalas a unha historia, Vale. pero con cancións de verbena. Veña. Ven a ver, ven. Ahora é onde me meto eu. Na, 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 na. Estaría guapísimo facer guai. unha historia e que de repente se poñan a cantar, pues eso, Dilo. La Morocha. Esa es. Ou TikTok. E por último, non vou seguir por aí. E por último, dixen, bueno, pues xa que estou aquí promovendo novas ideas, facer unha historia baseada nos personaxes, o sea, en nosotros. Vale. Entonces, ocorreuseme unha historia que seña Diego e Estela coñécense, fan
fanse super amigos e dicen, vamos facer un produto tal, dando a lata, fanse super famosos en TikTok, Vale. e así acaba Pois a miña sección de hoxe. espectacular. Moitas gracias, Paula. Muac, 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 muac. Pois agora vamos a recuperar a unha persona que a semana pasada fallounos, pero que volve no terceiro programa dando a lata. Chegou o momento de Luis Carrasco que nos ven dar a chapa. Pois agora sí, chegou o momento de que volva o desaparecido, chegou o momento de que volva aquí o meu compañeiro millonario, porque está aquí de volta unha semana despois o grandísimo Luis Carrasco. Un placer. Espectacular, aquí estás de volta. Pero isto como cando estábamos no instituto. Sí? Falta sin justificar. Falta sin justificar, a ver, que... Claro. Sí. O tema foi que deixei de vivir do conto, por fin. Entón, agora teño que organizar moito máis as horas e contar con toda esta xente. Entón, bueno, eu intentarei por o máximo da miña parte, pero non prometo nada. Da igual, sempre e cando nos traigas a túa sección cada semana. Sí. A Esta reportaxe semana doce é increíble. Sí? E mira que é difícil superar o anterior, Sí? Buah, que monos. Pero sí, é increíble. Surdiu no cumpleaños dun dos meus mellores amigos, Pedro, un saludiño desde aquí, Como se apelida? Fernández. Doble. Sí, increíble. Pedro, un beso. Surdiu no seu cumpleaños porque eu quería, bueno, nun momento de cumpleaños, eu dixen, joder, que guapo estaría contratar a Cinema Solo para cumpleaños. para o cumpleaños do meu amigo, Espectacular. punto. E dixen, canto valdrá Cinema? Entón, claro, entrei na miña conta do banco e dixen, bueno, valga o que valga, non podemos financialo. Entón, a partir de aí surde este reportaxe que vos traigo hoxe, que vai basicamente de que farías ti se foses alcalde por un día. O sea, esta pregunta de Cinema vai ir dentro do reportaxe, pero son máis cosas para non falar solo de Tú que farías? contratalos a eles, sí. Sí? Non por facerles un favor porque teñen vido 140 veces o noso programa, por outras cosas. Buah, pois... Que? Vamos a ver? Sí, vamos velo, que teño moitísimas ganas. Vamos a ver a reportaje que nos ten preparado. Benvidos a unha nova reportaxe de Dando Lata e, tal como dixo Luis de fai uns segundiños, hoxe imos falar de música co alcalde, e non só con o alcalde, cun montón deles. Acompañádeme. Pues yo si fuese alcalde por un día contrataría a The Rappans, por ejemplo. Y yo la verdad Eladio, y si pudiera algo así medio gallego, Tanxugueiras, Fillas de Casandra, todo eso mola. Yo Fillas también. Lo ideal sería la Zou y la Albani y cosas así, pero bueno, si no se puede, pues gente más, más pequeña. ABBA, Queen, I have a lot of. Yo me gastaría toda la pasta en Fate, pero bueno, porque a mí me gusta muchísimo Fate. Yo de todo, pero hace Tangana o algo así. Pues yo contrataría a Funko Baby Load, a Zetangana y a Relsby. Variedad, pero no tampoco te sé decir en un estilo de música o otro, porque bueno, a mí me puede gustar uno, pero eso depende, entonces pues así supongo. Yo si fuese alcalde traería a Lady Gaga o Lana del Rey. Yo igual, yo a Lana del Rey. Y si tuvieses que ponerte en la mente de tu abuela, ¿quién crees que contrataría? Es que no tengo ni idea de qué música escucha mi abuela. Yo que sé, Melendi o algo así, no sé. Claro, yo si fuese en el coche con mi abuela no pondría a J.C. Reyes en la vida, vamos. Yo tampoco. Claro, esos tiempos yo no sé lo que escuchaba ella cuando era más joven. No sé ni lo que escuchaba lo que escuchaba mi madre. Bueno, non sei vos, pero eu a conclusión que saquei é que ninguén coñece os gustos musicais das súas avoas, así que polo menos saquei un par de recomendacións para a miña playlist. Vémonos no seguinte reportaxe. Chao. Pois aquí estamos, despois do espectacular reportaje que nos preparou Luis. Temos ahora mismo no platón unha persona que eu teño-me encontrado muchísimas veces por TikTok. Desto que estás aí antes de dormir, que estás aí que sei que non, empezas a ver e dices tú, hostia, este tipo me sona, me vale acumulando. Hasta que, de repente, se planta aquí, nada máis e nada menos, que toda unha figura na creación de contenido aquí en Galicia, como é o grandísimo Rodri Míguez. Ai, non digas tal. Que tal, Rodri, como estás? Benvido. Moi ben, moitas grazas por convidarme, obviamente, e que sitio máis chulo, de verdade. Estou encantado. Gustache platón? Pareceme unha produción da hostia, podes dicir... Sí, Ok. esta é a tua casa, digo que Perfecto. Ok. Da hostia, en serio, Sí, tedes sí, sí. montado aquí algo espectacular. Que Moitas guai. grazas. Pois prepárate que ven unha entrevista curiosa, Eu veño preparado todo. Estela. Vale, de feito, teño unha Zopai. pregunta así tontorrona para romper un pouco o hielo e comenzar a falar e distensar a situación, sin máis. Fantástico. Vale, é que o pensei outro día. Ti que consideras que é máis guapo? A cuchara, o cuchillo ou o tenedor? Que boa pregunta. Verdade? Pero todo o mundo di o mesmo, o sea, eu confío en que... Eu estuve de acordo con Estela. Para estar eu de acordo con Estela é jodida a cousa, pero estuve de acordo, verdad? Máis guapo é coitelo. Que dices? Obviamente. No, o tenedor.
Pero como vai ser o tenedor? O tenedor, obviamente. Pero todo o mundo di o tenedor. Porque parece que vai con tupé, tío. No. Pois todo o mundo... Non va, estou de acordo. Non, teño... Vale, onte estiven con un amigo e tamén díxome o coitelo. Porque ademais é flow... Eu coitelo asocio con Flow 2000, en plan crestita, tal... Anda, guapo. Total 90... Claro. A ver, o que estamos de acuerdo é que ni Dios dixo cuchara. Porque eu No, teño feito a pero- pregunta a varias personas, cuchara, lo siento mucho, pero... Pero cuchara... Acabos chochón. Eu creo que é a máis graciosa. En plan, cuchara Sí. super de chill. E eu creo que é como un proceso de gordofobia que temos interiorizada de cuchara, no, claro, como é ancha, no, pois por aí non pasamos. Pois un point buenísimo, a Pero se verdade. non fora pola cuchara, a ver que comía a sopa, É que Tú non de comer psicoloxía... a sopa con cuchara? Digo, con cuchara, con Como tenedor. como comer a sopa con tenedor? Hai xente que o fai. Que dices? Anda, guapai, por favor, de verdade. Bueno, no, que iba a decir? Ai, xa se me olvidou. Ah, nada, eso. Curioso punto, a verdade. E ti que te consideras máis? Que Eu, se asocia máis a tua personalidade? eu creo que son culler. Sí, Sí, es un que pouco, sí, en plan, un pouco, es el gracioso. te pego un montón. Pero tampouco, o sea, tampouco é que é gracioso tanto, porque, por exemplo, bueno, sí que oye, nada, da igual. Bueno, vamos a seguir. Vamos a facer unha entrevista como tal, que isto é espectacular. Efectivamente. Rodri, que tal? Gracias por vir. E a primeira pregunta que che faremos facer é que limos na tua biografía que tú te criaches nun entorno falando en castellano e evolucionaches hacia o galego. Correcto, sí. O sea, é unha historia creo que moi interesante de contar, xa que o normal é ao revés. Sí, sí. O normal non, o habitual, máis ben, por desgracia. Por tozudo, eu creo, non? Porque como todo mundo fai isto, pois eu fago ao revés. No, pero sí, o sea, na miña casa, na miña contorna familiar máis cercana, pois é como os meus pais, a miña irmá, os meus tíos falan en castelán. Sí. As únicas referencias que tiña eu de galego eran pois os meus avós, como Sí. prácticamente a maioría. E non foi ata a universidade, cando aí foi como ese cambio de chip de dicir, Dios mío, pero é que realmente, o sea, que pouco me pega falar castelán. O sea, Claro, total. que pouco icónico sería falando castelán. Non, é verdade. A min pásame moitísimo que, claro, eu tamén son castelán falante, rállame moitísimo, pois o tema de empezar a crear contenido desta paranoia que estamos montando aquí, querer facer o programa en galego, pois para apoiar o idioma, promover o idioma, o que pasa é que falo fatal, en plan, falo castrapo literal, e dame moitísima vergoña que me digan, é que non te pega nada, e é como, déxame falar tranquila, sabes? A min pasábame, o sea, eu cando comecei a facer os primeiros vídeos, eu levo facendo vídeos 4 anos, pero falando galego 5. O sea, eu comecei pois xusto antes da pandemia, en plan 2020. Entón foi como, os vídeos comecei a facelos en decembro de 2020. E aí como que non falaba eu. Entón era como que me daba vergonza, como que me trababa, como que non collía soltura, e foi a partir de ir comezando a facer cousas que dixen, mira, pois ao final acabas falando perfectamente. Iso é cuestión de poñerse, é como andar en bicicleta. Literal, en plan, deixarse de tonterías e hai que falar galego e punch. Aí está. E Ou punch. se non, Carretera. Falabas aí de que empezaches a facer vídeos en diciembre de 2020. Como foi esa decisión de, oye, vou poñer diante dunha cámara a contar historias? pois realmente foi como... Eu levo sendo comunicador toda a miña vida. Eu tiña o claro dende o principio. Eu quería ser xornalista, pero dende que estaba en primaria. O que pasa que, bueno, pues, ao final vas evolucionando, acabas cambiando un pouco ese criterio que tiñas na tua mente, porque, obviamente, neno heterosexual de primaria que di xornalismo de furbo. xa, Pero, xa, no, xa, cando madurei, cando deixei atrás el furbo. Sigo sendo furbo. Gústame o furbo. Claro. Pero Respeto, pero non comparto. respeto que non o compartas. Pero foi como cando comezas a madurar, cando comezas a interesarte, vas a un festival e dis, amigo, no, furbo no, me voy a música. Claro. Entón é como que eran as miñas dúas paixóns de sempre, como que sentía que non había xente, sobre todo xente nova, falando sobre música en galego nas redes sociais. E entón foi como, Ese sitio é a teu. miña, Claro. é a miña. Cheguei aí, planteime aí e dixen, daqui non me move nin Cristo. E foi un momento ideal, porque de repente, o sea, sempre hubo música en galego tal, pero empezou a xurdir unha escena, o sea, de puta nai. Tal cual, o sea, xa foi ese 2022 cando de repente saio das Tanxus tal, e diste, e agora, o sea, eu
Lembrome que os primeiros anos era como, buah, e de onde vou sacar eu contido, xa non teño máis ideas, tal, e foi como, ala, veña, 50 concertos por aquí, festivais Ou alguén que che dixo, prepárate tú, que vou che dar o chollo. Efectivamente, estaba a industria musical galega estaba esperando a que chegara alguén e chegou o pardillo este e dixeron, vamos, a partir de agora vamos a crear, vamos a medrar moitísimo só para que este se cagnos. Que guai, cando foi o momento no que dixeches tú, ui, espérate que isto está funcionando? Porque a cousa funciona. Claro. Funciona moi ben, En plan, ademais. que igual, eu que sei, estás nun festival e dis, buah, todo o que fixen, acábame de traer aquí. O sea, tiveches ese clip. Tiven ese clic, de feito foi aquí na Coruña, e foi non tanto por ser consciente a nivel de redes, pero sí que como que as redes axudaron a que, o sea, quero dicir, eu agora teño un traballo fixo, un contrato indefinido, polas redes. Ole! Ole! Aplausos. Grazas ás redes é que teño un traballo fixo do que eu quería traballar e na empresa que eu quería traballar. Entón foi como ese concerto Stan Xugueiras no Coliseum, de que estaba traballando, e foi como, Dios mío, estou aquí por todo este esforzo, e todo levoume a este punto. Entón foi como, chorei, obviamente, chorei 50 veces. Xa, que bonito, verdade? Seguro que che trouxe experiencias moi guais o todo o traballo de redes. Cal dirías que foron as máis bonitas que dices tú, buah, isto sí que vou levar comigo toda a vida, aparte dese concierto de Xugueiras, obviamente? Pois, iso, traballar con xente a que admirabas antes, como poden ser Tan Xugueiras, pero tamén, eu que sei, cando me chamaron para ir ao Emigrasón... É que ese é un tema, o sea, ese festival é increíble. É unha... Non ten sentido ningún. No. E cada ano ten menos. E cada ano ten menos, o sea, chegará un punto no que 120.000 persoas que se... Que barbaridade. A Unión Europea de Bruselas cerrada todo para meter aos rapantes, ali o carajo. É que é moi forte. Exacto. Eu lembrome que o primeiro ano que organizaron, chamáranme. O sea, eu fun todas as edicións, entón, como vivín este medre exponencial que carece de sentido, obviamente, pero o primeiro ano iso era, imos a ver que pasa. E estábamos todos igual, quero dicir, os grupos que foron, máis a toda a xente que fomos nesa expedición, foi como, non sabemos a que imos, a ver que pasa, esperemos que non nos quiten o fígado ou algo así, sabes, que non sexa unha trata aí. Que nos metan ali pon a nave, yo carai. Exacto. No, e creo que é precioso, de verdade, o sea, recomendo vos mil ir, porque é como sentir algo que non eres capaz de comprender, como é a emigración, porque non te toca de preto, e chegar ali e ver toda esa xente que posiblemente é a única oportunidade que teñan no ano de ver música en galego, de sentirse como na casa, porque ao final son todo galegos, bueno, a ver, a xente de fora, pero son como moitísimos galegos que están espallados por toda Europa, que van só, pois esa fin de semana, tío, e é precioso. E ademais, non deixes, quero dicir, ti vas a Bruxelas, pero non deixes de falar galego en ningún momento. Eu cheguei de volta 4 días despois e dixen, eu estive en Bélxica, eu non cambiei de idioma en ningún momento, e creo que me entendeu todo o mundo, así que maravilla. Para que logo digan que non se pode ir co galego a ningures. Digo. Porque estamos falando de que este ano meteron 1.200 personas. 1.200 personas. É que hai que ser conscientes de que son 1.200 personas falando en galego nun país que está a miles de kilómetros de aquí. Efectivamente. Unha locura. E artistas en galego que están enchendo unha sala na que tocaron Måneskin, Billie Eilish... E Fade estuvo fai uns días, non? Fade, efectivamente, fai nada. O día seguinte do Emigración, sabedes quen estaba? Quen? Íñigo Quintero. ¡Hostia! Que? Real, sí, random. De feito, random. convidaron a Íñigo Quintero, pero non respondeu. Anda guapa. Pano que ven de aquí. Tamén aparte de todo isto que viviches, seguro que tuvo algunha experiencia extraña, como que carallo fago mexando nun policlín con Gran Amore. Prefiero, fico que che trouxe algunha situación extraña. A ver, situacións extrañas, unhas cantas, pero de rematar nun polígono industrial ao carón de Vila Xoán ás 5 da mañá nunha rave completamente ilegal, na que só había 30 persoas e un coche que poñía música. Perfecto, aventurero máximo. Bueno, claro, non todos os días se vive algo así. Non hai que despreciar ninguna oportunidade para decir que carajo fago aquí. As miñas amigas sempre din, cando vexas que se complica todo,
a túa única mentalidade ten que ser teño que facer isto pola anécdota. Efectivamente, é que así funcionan as cousas. Tirar sabes? pa diante do carajo. Exacto. Joder. Morrerei? Pero... Probablemente non. Pero a anécdota que vai quedar vai estar graciosa. Xa, literal. Aparte, a min sempre me pasa que cando se complican as cousas, sempre penso o tema da anécdota e digo, é que nunca vou a ser tan xoven como son agora, entón teño que liarla. O sea, despois, literalmente, é Este como... caixeiro teño que queimalo Sí, porque... teño que liarla máximo, tengo que vivir, supongo. Claro, unha experiencia que hai que probar. Non é o rollo de que hai que probar todas as experiencias que se presenten na vida. Pois pa diante. Supoño. Home, queimar un caixeiro, igual é un pouco calentada, pero o da rave está guai. O da rave sí que cho compro. Bueno, seguro que viches son un gran número de bandas, de agrupacións ao largo destes anos. Si te tuveras que dar cunha sola, tanto de música en galego como música a nivel internacional, por así decirlo. Vale, podo dicirche en galego a resposta obvia e porque é así, é tan xogueiras, obviamente. Como viviches tú ese momento de decir, buah, é que estamos a nada de que toda España leve a 3 galegas a representarnos, é que... Eu vivino como... eu non me frustrei nada. Eu lembro moitísima xente, falando con moita xente, como... Eu creíme Twitter só para decir, me cago en todo. Ou as stories, aquel día pasabas, estaban estas xogueiras, que vai a rouba, que vai a rouba, que vai a rouba, claro. Eu tiño asimilado dende o principio. Eu sabía que non ían ir. Pero sabía que era un momento que había que aproveitar, e que de feito así pasou, aproveitar este momento para dicir... Tirón que te cagas. A partir de agora, de aquí para arriba. Entón foi como... Non o vivín nada enfadado, nada estresado, e dixen, era como, vale, vamos, é a oportunidade. Creamos o contexto perfecto, a partir de agora para arriba. E entón xa de repente, cando vin que, efectivamente, a partir de agora para arriba, xa foi como, hostia, cuidado, cuidado que se está liando. E se me tivera que quedar con alguén internacional, é unha pregunta moi boa, diría... Va. Tensión. Va. Bueno, podes pensala. No, vou dicir, sí, Imagine Dragons. Oh, total. Ali no Monte do Gozo, o que? Estiven ali coa miña nai. O sea, foi o primeiro concerto que fun coa miña nai, era como o noso grupo favorito. Que guai. A día de hoxe igual xa non tanto para min, pero sí que é como ese grupo de unión que a min marcoume moito, a ela tamén, porque me marcou moito a min, entón leveina e foi como, que maravilla. E foi sen dúbida, posiblemente, dos concertos máis especiais que vivi na miña vida. Que chulada, que chulada. Que? Que? É que non te entendín. Non sei que me estabas contando. É que dixenlle, temos aquí o papeliño falla esta pregunta. Esta de aquí. É que non me gusta esta. Vale, dis en contexto 3 bandas ou 3 músicos. Sen contexto. Sen contexto, Os tres 3. primeros que che veñan Vale, sen contexto, vou dicir The Rapants, Vale. vou dicir Lontreira, e vou dicir Catuxa Salón. E con quen te irías de festa, con quen montarías unha empresa e con quen te irías unha illa deserta? Nos morros, aí o tes. Vale, con quen montaría unha empresa? Con Catuxa Salón, que me parece a máis seria de todas. A empresa ten que prosperar, obviamente. Con quen me iría unha illa deserta? Diría que con... Espera, cal era a outra opción? Era ir de festa. Ir de festa. Con The Rapants, obviamente, e unha illa deserta con Lontreira, que seguro que entre 4 apañamos para montar algo sobre... É que irse de festa con The Rapants pode ser antológico eso, A ver... Comprobaches a experiencia? Sí. No, ben, joder, obviamente moi ben. Ademais son xente que ten moita anécdota. E para min unha boa festa ten que vir da man de deixar anécdotas. Claro, total. E ti tes traballado tamén con artistas así, como es o palo de coñecer a esta xente, que tamén, yo que sei, igual levas un montón de tempo admirando a esa persoa e de repente tes aquí, hola, e é como, eres unha persoa real, o sea, como é ese proceso? Dábame medo ao principio, era como, claro, é que non eres consciente de que, pois eso, admiras a esta persoa e de repente vas a pasar a traballar con ela, traballar para ela, e polo tanto corres o risco de que
teñas idolatrada a esta persoa Claro. e despois non se corresponda ca realidade ou acabe decepcionándote. É que a mítica frase de o ídolo é mío que non coñeces, sabes? Efectivamente, eu no meu caso teño que dicir que, por sorte, de momento, non me pasou iso. E estou excesivamente contento porque, de verdade, a sorte que teño de a xente que admiro, traballar con ela e que anda por riba, sexa boa xente, sexa xente que te quere, que te apoia, que está aí, sabes? Entón é como, é precioso. Pero é un risco que corres moi grande, sobre todo dentro da industria da música, porque hai moito cabrón. Entón é como, hai que ter moito cuidado. É que é unha movida, pero a ver, en cierta parte entendo porque o nivel de exposición que tes, igual eu tamén sería unha gilipollas, en plan, pero tampouco hai que saber traballar coa xente, é saber ser persoa. É que de feito pasame todo o contrario, de xente que diste, de primeiras, dende fora, esta persoa vai con cuidado e despois falas con ela e é un amor. Pero porque ao final tendemos como a quedarnos con esa primeira imaxe, con esa superficialidade de tal, no, dame malas vibras, sabes? Esta frase que dis moito, non me dá boas vibras e despois falas con ela e dis, non ten nada que ver co que proxectas ou co que eu sentía. Total. E como ves o futuro? O sea, porque ahora mismo estás traballando, estás contento, como te ves dentro de 5 anos? Boa pregunta. Esa pregunta é terrorífica, en plan, a mí se me fala esa pregunta. Morto, espero estar morto. Sí, total. Como é o festival, me cago en la leche. Mola, che facer un festival ou que? Sí, home, claro que sí, encantaríame. Agora ben. Como chamarías, así de bote pronto? O Rodri Fest, Estaba pensando Son un mismo. egocéntrico, por favor. Rodri Fest, oye, buah. No, eu, que traballo en festivais tamén, teño que dicir que dende fora é como... Sí, pero por dentro debe ser... Unha organización, es que organizar a tanta peña é unha movida. E moitas responsabilidades e moitísimas cousas que se escapan ao teu control e tes que estar, non durmes, só traballas, vas por inercia. Efectivamente, é moi, moi complexo. Pero bueno. É satisfactorio. De eso que terminas e dices tú, traballei, pero que digo. Buf. A min, ves, totalmente, pero iso é un problema. Eu considero un problema, porque para min, no momento no que, pois iso, te achegas ao escenario, está alguén tocando, e ves a cara de ilusión na xente, ves alguén chorar, ves alguén, sabes, que se está abrazando con unha amiga, dis, é que xa só por isto, só por este momento, xa merece a pena absolutamente todo o esforzo. Iso é moi perigoso porque como que ao final te metes unhas palizas inhumanas, entón é como, bueno, con calma, sí, fai moita ilusión e todo merece a pena, pero hai que leválo cun pouco máis de calma. E respondendo o que me preguntabades, en 5 anos, home, non sei se tendo un festival, eu espero seguir facendo o que sigo facendo a día de hoxe, sobre todo en redes, pero encantaríame facer algo máis audiovisual. Plan, un docu. Dirixe un docu. Eu aquí con dous compañeros da Andalata estamos facendo un TFG documental musical. Si queres que te fichemos, eu non teño fallo ningún, Para o TFG están facendo. O número xa tes, así que... Chin, chin. Genial, Rodri. Como Pues diría sabes Kim Possible, llama, grita si me necesitas. Yeah. Sabes onde te esperamos ver en 5 anos? Onde? Na 5ª temporada da Andalata. Espero. Digo. Firmado. Aí está. Queda dito, Genial. Pois nada, moitísimas grazas a todos por acompañarnos. Esperamos que vos molara moitísimo episodio. Gracias, Rodri, por vir. No, gracias a vos por convidar. E vémonos dentro de 2 semanas no seguinte episodio de... Dando lata. Episodio número... En tu culo hago teatro. 4. Gracias, chao.